Vila García acudiu este domingo ás urnas nunha xornada que se desenvolveu con tranquilidade e sen incidencias. Os diferentes partidos acudiron cos seus equipos a exercer o dereito ao voto e invitando a veciñanza a participar. Está transcurrindo todo sin incidencias, as mesas están todas formadas, está todo tranquilo e así estou convencido que vai a discurrir toda a xornada. Hoxe é un día de festivo, sempre se di, pero é que é certo, os cidadáns hoxe estamos exercendo un dereito, a festa da democracia e hoxe, pois, dende logo, nos... A alcaldía na actualidade está en mans do Partido Socialista. Alberto Varela afrontou a xornada con ilusión por seguir na alcaldía por terceiro mandato consecutivo. O obxectivo é seguir traballando por Vila García, temos un proxecto, temos moitas cousas que facer todavía por esta cidade, o noso obxectivo é seguir contando coa confianza dos vilagarciáns pois para seguir traballando por Vila García. Para evitar a maioría do PSOE, en fronte haberá outros 5 partidos co mesmo obxectivo. O principal partido da oposición é o Partido Popular. Hombre, porque me parece que es la única alternativa que hay a este gobierno. Nos parece que tenemos equipo, tenemos la gente muy motivada y entonces nos parece que es la mejor opción, es la mejor. Na actualidade, o pleno de Vila García está composto por outras formacións de esquerdas como Podemos, Marea da Vila, Esquerda Unida e o BNG. As formacións saen ás eleccións co obxectivo de subir votos e ser chaves na formación do goberno. Bueno, o noso obxectivo é mellorar os resultados que temos a día de hoxe, ser capaces de chegar ao segundo ou terceiro concelleiro para condicionar un goberno que faga as cousas que necesitan. Saímos a gañar, por suposto, e claro, o noso obxectivo é entrar no Concello con moita máis forza para poder cambiar as cousas e para poder seguir traballando máis do que fixemos todos estes 4 anos. Sen ningún partido acada a maioría absoluta, os pactos están abertos sen descartar case ningunha opción. Nosotros siempre vamos por la mayoría, porque o sacamos 11 o no vamos a gobernar, pero bueno, vamos a por todas. Os únicos vetos son o programa, non? Nos queremos traballar por unha Vila García mellor e quería o noso programa... Non temos ningún veto. Esquerda Unida vai a sentarse con todo o mundo para acadar un goberno que admita unha boa parte do noso programa. Si somos... O pleno do Concello de Vila García está formado por 21 edís. As formacións necesitan 11 concelleiros para conseguir a maioría absoluta.